Ai, cheguei á parte de arriba, despois de dar a volta todo polo outro lado. Ok, xón. Se subira polas escaleiras viría dar aquí. E por aí, Sara, baixamos nos ao xardín. Acordaste? Así que agora, panorámica, terracita e volta polas escaleiras e non pola rampa. Jo, xo que anduven. Costa arriba. Mira pa aquí. Ñaca. A verdade é que bonito. Pero, acaba de empezar a primavera e moita flor non hai. E aquí as sempiternas vistas. As sempiternas vistas de Jaina. Mora. Kia. Aí están as escaleiras polas que vou baixar, que é bastante máis fácil. Andas is start.